San Froilán había ganado, e había roupa tamén, había casetas, xente, cousas parecidas ás que hai agora, pero en menos cantidad. Pero, pois, había. Muy bien. ¿Y as festas de por aquí, como eran as festas? Ah, as festas no meu tempo eran, empezaban xa a Marte do Caura, empezaban pola tarde. Íbamos todos xuntos, os do pueblo, íbamos todos xuntos, os rapaces e máis as rapazas. Non íbamos solos, unha muller sola non podía ir, que non era decente. E íbamos todos, e viñamos. E ao chegar alí, tomábamos algo. As mulleres pagábamos galletas e os rapaces pagaban a bebida. E despois cada un marchaba por ali adiante, ao seu aire. Sempre, as mulleres sempre con outra ou dúas ou catro, como coincidise. Eso. Pero xuntas, hasta que pois, se daban bailar, e pois, xa unha bailaba con quen fose, outra tiña rapaz, e estaba con rapaz, e así. Pero non iban solas. Na época de miña madre, contaban non debía haber así festas cerca, porque eso sí íbamos ás de mar cerca. O único que facían era foliadas, pola tarde, facían foliadas. Con gaita do folo. Entonces iban todos. Ali nun sitio, dicía un sitio que se chamaba Cruz, había un campo grande, así nunha allanada xa do monte, entre a parroquia de... Bueno, máis ben entre Valeira e Pol. Ali iban. No meu tempo xa non había esas foliadas. No meu tempo había rúas de noite. Facíanas nunha casa, que tivesse un pasillo grande ou así un sitio que colhéssemos todos, un gaiteiro con gaita do folo, íbamos os do pueblo, e viña alguén sempre de fora, poucos, porque os mozos do pueblo non querían que viñesen os de fora, porque despois bailaban con nós, e eles non. Pero sempre había alguén que se chivase, e sempre viña algún. E bueno, era así.